Quero dicir que é unha estructura que é mentira, porque naturalmente non hai unha relación de equivalencia ou de equipotencia entre os diferentes segmentos que comparten un bloque, e hai que dicir tamén que xeralmente os outros segmentos tampouco tiveron moito valor, hai que dicirlo, a hora de poñer as súas condicións, non, frente ao forza dominante. Pero, bueno, de todo isto, que son cousas que a mí tampouco me interesan tanto estas alturas, o que sí importa é que é un partido que, por estas formas de autobloqueo, pois perde comba en relación a casi todo e se está, digamos, osificando, por decirlo con a palabra que se utilizaba moito antes. E, por tanto, os dous partidos, de distintos modos, pois tal vez non están á altura, digamos, do que demanda o electoral. Isto era basicamente o que eu viña a dicir aquí. Como noto que o ambiente é un pouco deceptivo ou pesimista, pois me gustaría dicir que, con todo, a ver se nos entendemos, o ano 2013 non sería, insisto, hai con un PSOE que probablemente este en barrena, con un bloque nestas sociedades, etc. Pero son os partidos os que en gran medida isto dificultan que se poda bater electoralmente o Partido Popular. Do punto de vista electoral e do punto de vista incluso social, o PP é, na minha opinión, un partido batible, porque os cambios de fondo non me parece que favorecen, e eu non estou seguro que a actual línea do Partido Popular favorece tampouco esa hegemonía, non naturalmente a corto plazo, que pretende ten as de ganar, pero no suposto puramente hipotético e teórico de que os líderes, os candidatos electorais dos dos partidos fosen outros, e de que houvese moito desgaste do PP, ou certa esperanza do outro lado, e houbera fórmulas consistentes de proposta social, pois non é impensable que o Partido Popular ganase as eleccións de 2013, ou para decirlo de outro modo, sendo moi difícil, que me parece que a mí, se me dicen que apostase, pois me parece máis probable eso do que gane Zapatero nos próximos eleccións. Naturalmente me podo equivocar, porque como todo o mundo sabe, non se pode ser profeta do futuro, nin tan siquiera do pasado, non? Pero, bueno, en todo caso, o argumento de fondo é que a decepción de determinados segmentos e o peso no imaginario do partido non creo que se corresponda realmente ca relación de forza social. Hoxe, Galicia non é Galicia de 15 anos, porque hai máis pluralidade informativa, con todos os problemas, moi pequena, os grandes medios están aí dando lata, a esquerda, o bloque, etc., nunca se tomaron en serio, digamos que sin periódicos non hai nación, e que non a opinión se conforme aí, pero con todos os problemas, con todas as dificultades que pode haber, a relación real é dunha relativa equipotencia entre os dous segmentos de Galicia, que son todos bastante ideologizados. Aquí a xente vota casi toda, sabe o que vota. O voto que literal, efectivamente, creo que cada vez é máis pequeno, os que votan de dereita saben o que están votando, os que votan outra cousa tamén o saben, e a relación de forza non é tan grande para o bloque de dereita. Outra cousa é que os outros se empeñen, digamos, en disuadir os seus de que os voten, que é outro problema, non? E outra cuestión moi distinta tamén, que como en todas as sociedades contemporáneas, haxa un voto lábil, que vota un grupo ou outro dependendo da elección ou das circunstancias, ou porque castiga ou premia, ou que haxa un voto estratégico que condiciona o voto, en fin, todas estas cousas que sabemos pola literatura sociolóxica, política e polas tendencias de fondo da sociedade contemporánea. Pero que hai que insistir en que a situación non é tan mala desde ese punto de vista, non debería de chamarse equívocos, ou isto é máis ben en capacidade dos agentes políticos de reaccionar positivamente que o cambio social en curso, que hai que recordar que se non o colles do ano 75 ou 77 é tremendo, é dicir, non colle os resultados electorais como Moncho Quintana no seu libro das primeiras eleccións e vai hasta as últimas eleccións, ca potencia entre os dous segmentos, e a transformación é enorme. Entón, isto tal vez convén non perderlo de vista para tampouco equivocar o criterio. Me gustaría dicir unha cousa nada máis, porque se dá o caso de que teño que sair daqui follado para unha boda e encima acaba de ter un neno hai 15 días, ou sea que entenderedes que estou máis pillado que un mono, non?
O sea, que se me vedes dentro de 15 minutos correr, me disculparéis. Moitas gracias.